Que tal, como están? Benvidos a unha nova entrevista. Onte, luns 10 de outubro, celebrábase o Día Mundial da Saúde Mental e con este motivo FEAFES, que engloba as asociacións de familiares e persoas con enfermidades mentais, lanzaba unha campaña que leva por lema Eu non teño presuizos, ti si. Imos analizar esta cuestión e outros asuntos que teñen que ver coa enfermidade mental co presidente de FEAFES Galicia, que nos acompaña aquí no plató, Xosé Ramón Girón. Xosé Ramón, benvido, moi boas. Hola, benvida, boas tardes, moitas gracias por invitarnos ao vosso programa. Pois un placer, como sempre, xa non é a primeira vez que charlamos aquí neste programa. Como dicíamos, onte celebrouse ese Día Mundial da Saúde Mental e queríamos facer fincapé nesa campaña que se lanzou dende FEAFES Galicia, con esa pregunta, esa afirmación, por un lado, eu non teño presuizos, onde saen persoeiros coñecidos, actores, actrices, presentadores ou xornalistas, presentadores de televisión. Eu non teño presuizos, ti si. Co cal, a primeira pregunta que me ven á cabeza e que lle vou a facer é: aínda seguen a existir moitos presuizos con respecto ás persoas que sofren enfermidades mentais? Sí, bueno, pois por qué? Porque o prexuicio da enfermidade mental non é cousa de agora, nin do ano pasado, nin siquiera do século pasado, non? Son presuizos que teñen moito que ver incluso xa pois ca cultura tradicional, ca maneira de pensar dun conxunto dunha población que veñen de moitos séculos e que non pensamos que seamos capaces de resolvelo en un plazo corto de tempo. Ora ben, o que sí estamos completamente convencidos é que se pode facer. Sabemos que seguramente pois será unha campaña de moitísimos anos, pero que hai que facela. E entón este ano, pois, co gallo deste tema, fixemos un spot que espero que podades ver ao final, porque é moi bonito, e sobre todo porque é un spot que resume en moi pouco tempo cousas que a nos costa moito traballo explicar con declaracións, con manifestos e con grandes discursos, non? E que ten que ver con esos grandes tópicos, entre comillas, que esos presuicios xeran na población xeral de como ven a enfermidade mental. E trátase de ir desmontando esa serie de mitos, de presuizos, pouco a pouco. De que tópicos estaríamos a falar? Cando pois falamos dunha persoa cunha enfermidade mental, que é o típico que unha persoa pode dicir? Precisamente falando deses presuizos. Quizá o que xera máis medo na xente, non? Que as persoas con enfermidade mental son violentas, que é radicalmente falso. Que as persoas con enfermidade mental non poden traballar, non poden ter unha familia, non poden estudar, teñen unha discapacidade intelectual, etc. Non? E todo isto é o que nos tratamos de ir desmontando un por un, vale? Non só no spot en sí, sino logo pois en toda unha serie de documentación. Hai unha páxina onde está aí toda cargada, unha páxina de FEAFES tamén se pode descargar. E o que nós pretendemos con isto é algo que pode sonar, como un pouco excesivo, pero sí queremos pouco a pouco ir cambiando, como che diría eu, a mirada que a sociedade ten sobre un colectivo. Unha mirada que está deformada por un presuicio que é moi largo no tempo e que esa mirada fai daño ás persoas con enfermidade mental. Eles se dan conta que miran de unha maneira, cuidado que este ten esquizofrenia e tal, cuidado, non? Etcétera. Esa mirada é a que nos pretendemos cambiar, non? Pouco a pouco, e agora estamos con esta campaña, pero hai outra máis de fondo que se fai ao largo todo o ano, cos rapaces, nos institutos, nas escolas, que ten un éxito tremendo, que quizás esa que cos anos pode ir cambiando esta mirada, digamos, do conxunto da sociedade sobre un colectivo, non? Por que creen que hai eses presuizos tan infundados na sociedade? Por exemplo, o que vostede mencionaba dunha persoa con enfermidade mental é violenta. Pode ser que algún así o sexa, como calquera outra persoa que non teña ninguna enfermidade pode ser violento, pero non en xeral. Por que hai esa idea? Mira, sobre eso, os datos son os que están aí a dicir, o nivel de violencia entre o colectivo de enfermidade mental é 10 veces menos que en población xeral. Solo falta ver cantos telediarios abren co tema de violencia de xénero, non? Que prácticamente diario. Ora ben, por qué? Pois hasta fai moi pouco os enfermos mentales estaban considerados como entre endemoniados ou o que sexa.
non tiñan dereito a asistencia nos hospitales públicos, estaban recluídos en contenedores de persoas que eran os manicomios, normalmente nas aforas das cidades, e isto foi hasta entonces, é dicir, que as persoas con enfermedade mental podan ser atendidas no sistema público é do ano 86 do siglo pasado, que parece moito tempo, pero pasou moi pouco tempo, non? E entón, bueno, pois teñen que pasar xeracións, probablemente, de persoas que convivan, por exemplo, no traballo, no ocio, na rúa, con persoas que teñen enfermedade mental, para que todos estes presuicios se podan ir desmontando, non? A baza máis grande que teñen vostedes dende as asociacións para rematar con este tipo de presuizos son este tipo de campañas de visualizar un pouco Esa é unha parte. a normalidade, de alguma maneira? Esa é unha parte, claro. Todos sabemos a importancia enorme que ten a imaxe na sociedade, non? E entón, bueno, nos pretendemos entrar tamén un pouco a xogar nese campo de xogo porque sabemos que é importante. Para nós, que xente coñecida a tele, etc., nos faga un spot é moi importante. Por qué? Porque xenera moita máis curiosidade que se foran persoas completamente anónimas. E todo isto é importante. O traballo de fondo realmente é o do día a día e ese vai por outros derroteros radicalmente distintos. Por exemplo, un que para nós é primordial e fundamental, que é a integración laboral. Entón, non temos un servicio de emprego, etcétera, específico para persoas con enfermedade mental. Por qué? Porque pensamos que ese é o camiño máis importante. Na medida que persoas con enfermedade mental se vayan integrando no traballo e teñan sus compañeiros, falen e digan, pois mira, teño unha enfermedade mental, estou tomando isto, pásame isto, etcétera. Bueno, pois pensamos que ese é o traballo realmente de fondo. Ora ben, tamén sabemos que é absolutamente imprescindible pois o impacto na sociedade e para eso este spots e este tipo de campañas, non? Antes mencionaba vostede un apuntamento importante que as persoas que teñen algún problema de saúde mental danse conta de como son vistas polo resto da sociedade, danse conta deses prexuizos. Como lles afecta na súa vida saber que hai ese tipo de opinións cara a eles, e non só a eles, tamén aos familiares, que ao final son os que tamén están aí? Como afectaría a calquer persoa? En Galicia temos un dito, miroume mal. Como te afecta a ti se miroume mal? Vale? Pois iso vale absolutamente para todo. Que ocorre? Que as persoas con enfermedade mental, pola propia enfermedade por un lado, pola medicación por outro, que tamén é unha medicación que os frena moito, teñen tendencia a replegarse sobre a familia, sobre si mesmos, a replegarse na súa propia habitación, a non salir, a non facer vida social. Claro, si ti de partida tes estos freos e saes, a pesar deso, e te atopas con, claro, o tes máis complicado, non? O único que fai esa mirada é aumentar o sufrimento das persoas. E entón, nós queremos facer un chamamento a que seamos conscientes de que, ás veces, cos estos, con cousas moi sinxelas, podemos aumentar, pois, de maneira innecesaria, o sufrimento de xente. Entón, evitalo. É dicir, por que a pregunta? E ti tes presuicio? É dicir, faite a pregunta de se ti realmente estás, bueno, pois, cometendo, digamos, pois este tipo de comportamentos, asumindo comportamentos que no fondo pois parecen, bueno, pois irrelevantes, pero que no un a un, bueno, pois en maior ou menor medida xeneran unha situación moi desagradable, non? E dicía eu que tamén lles afecta aos familiares, porque ao final a ninguén lle gusta que estean a falar mal ou a ter malas opinións sobre un ser querido. Calquer estigma sobre alguén dunha familia estigmatiza a toda a familia, iso é evidente, non? E entón, que provoca? Provoca que os familiares moitas veces se contaxien desta especie de retraimento e entón, pois, tamén a súa vida social a veces se ve un pouquiño, bueno, limitada por este tipo de comportamentos, non? Nos pensamos que este tipo de situacións son as primeiras que deberíamos intentar evitar. Para que? Para que se poda normalizar a vida destas persoas que poden pois, facer unha vida como facemos calqueira de nós, bueno, cos problemas que temos todos nós, e a maiores teñen un problema de saúde mental. Bueno, pero a maiores, como outra persoa a maiores ten pois outro tipo de problema do tipo que sexa, non? Non sei agora mesmo cal é o reto que teñen por diante, aparte de intentar sacar estes prexuizos da sociedade, dende FEAFES, como dicíamos, que engloba esas asociacións tanto de persoas que teñen unha enfermidade mental como os seus familiares.
Que reto se poñen agora? Cal é o seu principal obxectivo? Bueno, vamos a ver. Ou son moitos? Son bastantes, pero hai algúns moi importantes, moi de base. Un deles é, quizá moi importante, a enfermedade mental, hasta fai moi pouco tempo, foi considerada pois un problema estrictamente sanitario. Bueno, claro, a parte asistencial é moi importante. Hai que tratar a xente, hai que ingresala, hai que dar unha medicación, hai que facer un seguimento especializado, médicos, psicólogos, etc. Ahora ben, a segunda parte, que ocupa toda a vida realmente desa persoa, que é superar o brote, volver a facer a súa vida, recuperar o ciclo vital perdido polo brote, etc., etc., bueno, quizá corresponda a outras partes, non, da sociedade. Nese senso, esta segunda parte é a que está máis floxa, é a que está máis coxa. Pois por qué? Porque estuvemos aí un pouco nese gueto de tema exclusivamente sanitario e entón, pois, bueno, pois non tuvemos acceso pois a programas de outro tipo de estamentos, por exemplo, institucionais que non foran sanitarios e, en consecuencia, non tuvemos acceso pois a financiamento, evidentemente, para montar ferramentas útiles en este camiño, non? Para que vos fagades unha idea, hasta o ano 2013, é dicir, hasta fai 3 anos, na carteira de servicios do que era bienestar ou política social, a enfermedade mental non entraba na carteira de servicios de bienestar, estábamos fora, non? Eso que representa? Representa, bueno, que non se consideraba como un problema no que eles tuveran competencias. Pois por qué? Porque isto todo de sanidade, e non é certo. É dicir, recuperar pois o tramo educativo, ter unha vivenda, ter un traballo, formar unha familia, pues, bueno, pues eso ten que ver con outro tipo de cousas, non? O sea, que toca moitos ámbitos, que ainda queda moito traballo, entón, para tocar todos eses ámbitos, ou agora xa está ben encamiñado o problema? Queda moitísimo traballo, un dato. En Galicia hai entre 30 e 40 mil, igual, as cifras é moitísima xente que ten unha discapacidade a causa da enfermedade mental. É dicir, que estuvo moi gravemente afectado e que ese brote deixoulle pois algún tipo de discapacidade, que é esa que lle deixou. De todo ese conxunto, nós pensamos que podemos estar chegando 10, 12, 14%, vamos a ser optimistas, e que logo habrá outro porcentaxe pois en outros dispositivos. Ora ben, nós somos conscientes de que somos o que atendemos a maioría dese colectivo, co cual, no mellor dos casos, con toda seguridade, pois entre un 75 e 80% de persoas só teñen un dispositivo, a parte do asistencial, o sanitario, que é a propia familia. Claro, a familia non é un dispositivo. E as familias teñen problemas para poder facer todo o traballo que hai que facer. E isto que xenera? A falta de amortiguadores, de dispositivos, xenera moitas veces pois cansancia, agotamente, o que nós chamamos quebra de cuidados, a xente se agota, así de fácil. Chega un momento que di, non podo máis, agótase, e a partir de aí, que ocurre? Pois que esa persoa empeza, pois, por exemplo, a reingresar no hospital constantemente. Vale, o que chaman os médicos a porta giratoria, que sale por un e pum pum, entra eso. Que ocurre? Cada vez que ingresa se deteriora un pouco, a cousa non vai ir ben. Nos pensamos que hai que facer un esforzo específico, pois por qué? Porque chegamos tarde a un montón de cousas. E chegamos tarde, bueno, por lo que sea. Eso está aí na historia, vamos deixalo. Ora ben, nos pensamos que xa vai sendo hora de que se faga un esforzo específico. Pois por qué? Porque dentro do mundo da discapacidade, realmente pois hai colectivos que están atendendo prácticamente ao 100% do colectivo, non? E nós estamos moi lonxe dese 100%, moi lonxe. E entón, bueno, pensamos que hai que facer un esforzo específico. É unha das nosas, das nosas reivindicacións, así en conxunto moi xenéricas, non? Hai unha situación da que levamos falado moito en Santiago e que eu quería falar con vostede, trátase das persoas que están a vivir na rúa e que tanta polémica están xerando últimamente, con comerciantes, con veciños, con turistas. Falamos moitas veces que son persoas que teñen precisamente algún tipo de enfermidade mental. Está o Concello tratando de axudar a esta xente, e aí entran entidades asistenciais, neste caso FEAFES, ten un papel importante, serían vostedes os encargados un pouco de xestionar esas vivendas que se van a poñer a disposición de algunhas desas persoas, hai que facer unha selección, uns perfis, saber a quen se lle pode axudar.
Non sei que nos pode explicar deste proceso, como está? viven vostedes, Como como está? está, e que lle parece tamén un pouco Bueno, toda a polémica que xorde a alrededor polémica é disto. inevitable, por qué? Porque, bueno, se cruzan moitos intereses, se cruzan moitas miradas diferentes sobre un mismo problema, e, polo tanto, pois, é imprescindible que todo o mundo poda falar, que todo o mundo poda expresar a súa opinión, pero o que é importante, o que é fundamental, é que hai que buscar unha alternativa. Estamos falando de persoas que moitas delas teñen enfermedade mental, de moitísimos anos de evolución, que levan moitos anos vivindo na rúa, que a maiores teñen un montón de adicións de todo tipo, e que, bueno, o primeiro, e sabémolo polos programas que funcionan no mundo, en este terreo, bueno, pois hai que conquerir que de alguna maneira teñan unha vida digna. Que ocorre? Que, vamos a ver, unha persoa que ten unha enfermedade mental importante non é consciente que ten unha enfermedade mental. E isto é unha característica básica deste tipo de enfermedades. E entón é moi complicado convencer a esa xente que abandone ese tipo de vida. Segundo, son persoas que, mentras non estén, bueno, pois, tuteladas por un xuez, teñen todas as súas capacidades e libertades enriba da mesa e, polo tanto, hai que respetalas. E é un proceso tremendamente lento. Logo, que ocorre? Que a maiores, só un porcentaxe desas persoas van poderse, pois, de alguna forma, beneficiar deste tipo de dispositivos. E entón, o que tú comentabas, non? Hai proceso lento porque primeiro, hai que seleccionar moi ben a xente que vai traballar con eles. Logo ven unha selección moi rigurosa de que persoas podrían, bueno, pois beneficiarse. Terceiro, logo hai que ir un a un, intentar falar con el, captalo, convencelo. O primeiro, normalmente sempre conquerir que vayan ao servicio sanitario, que se poña en marcha a roda pois, de diagnóstico, tratamento, seguimento. A partir de aí, dignificar a súa vida, que teñan donde dormir, que teñan donde ducharse, que teñan donde comer, e unha vez que isto se conquire, é cando realmente podemos empezar a pensar que a cousa funciona. Cando estas persoas se ven en un entorno digno, en un entorno vital digno, moitas veces arrancan. Que ocorre? Que o proceso previo non se pode medir nin en meses, hai que medirlo a veces en anos. Claro, é moi complicado, estamos todos nunha sociedade onde as solucións aos problemas son pum, como a chamada polo móvil, toco o botón e xa me están falando por outro lado. E isto é radicalmente imposible, non? Entón, nós o que pedimos a todas as partes é que se senten, que negocien, que consensúen unha solución e, en todo caso, que se sean conscientes de que sexa cal sexa a solución, vai haber que dedicarlle moitísimos meses e moitísimos esforzos. E dentro de 5 anos, de 10 anos, discutiremos que tal nos foi, que nivel de éxito tivemos, non? E aínda así, como decía vostede, só se poden beneficiar un número de persoas. Un porcentaxe. Porque é un problema difícil de abarcar con tanta xente, non? Sí, porque hai persoas que teñen un nivel de deterioro moi grande, ou simplemente hai persoas que toman a decisión de vivir na rúa, punto, se acabou. De aí non as vas a mover, de acordo? Entón, bueno, pois é unha problemática diferente. Que ocorre? Que hai un problema, como explicaría, o de coordinación. Nos estamos vendo, e isto nos ocorre en moitos ámbitos, que as administracións están tremendamente compartimentadas. Eu me encargo desto, fulanito se encarga desto outro, e tal sección se encarga desto. E hai moi mala comunicación entre eles. Entón, cando necesitas organizar algo que necesita de moitos sitios diferentes, e incluso de organismos diferentes, chámese Xunta de Galicia, Diputación Provincial e Concello, tres órganos diferentes. Si é complicado dentro de cada un, se a maiores hai que coordinar dentro de cada un deles, con dentro de cada un dos diferentes, leva tempo. Realmente é un traballo de moita paciencia, e é un traballo onde, bueno, nós temos moi claro que simplemente que hai que poñelo en marcha. E logo xa veremos. Nós non garantizamos absolutamente nada porque sería pouco realista, non?
Bueno, pero polo menos intentalo, agardemos que finalmente dentro dun tempo poidamos estar falando de bons resultados, porque será positivo para todos, darlle a noraboa polo traballo que fan en FEAFES e logo tamén poderemos ver esa campaña que falábamos, que cada vez se vayan erradicando máis eses presuizos da sociedade e moitísimas grazas por volver a estar aquí connosco no Preguntoiro. Pois moitas gracias a vos por facer, axudarnos a facer visibles cales son as nosas inquietudes, os nosos proxectos. Moitas gracias. Pois iremos pendentes do seu traballo e nos deixámolo xa aquí, volveremos con máis entrevistas no vindeiro xoves. Graciñas por atendernos. Eu teño personalidade. Eu teño iniciativa. Eu teño enxeño. Eu teño imaginación. Eu teño medos. Eu teño intuición. Eu teño cambios de humor. Eu teño aspiracións. Eu teño confianza. Eu teño antollos. Eu teño boas ideas. Eu teño preguiza. Eu teño seguridade. Eu teño soños. Eu teño enfermidade mental. Ela ten un traballo. Eu tamén teño enfermidade mental. El ten formación. Eu teño un trastorno mental. Ela ten dereitos. A enfermidade mental non nos diferencia. A túa mirada sí. Eu non teño prexuizos. Ti sí.